Litos, a túa tella ben lavadiña e a tella nova colocada por Adrián. Sí, puxo, a toda el mañou todo o tellao. Que se pensan que as cousas se fan solas? Aquí éramos Adrián, Matías e eu. Que fixeron todo Adrián e Matías? Ai, pois se os fan eles dous, eu para a próxima non veño. Litos, mira, eu, sinceramente, cando cheguei á obra, quen estaba colocando na tella era Adrián. A ti máis ben 20 vir con os quads, que por certo están aparcados aí, supoño que os aparcarías ti. Cadrou, si. Na piscina non te pillei, fíxate. Pero no fútbol e nos quads, si. Por un día que me bañei, por 2 días que xoguei un pouco ao fútbol, por ir acompañalos aí co quad a un circuito que teñen, se non nos podemos divertir nin nas obras, mellor quedarnos na casa. Sempre chegamos ao final, despois de rifar toda a semana, e teño que decir, noraboa, Litos, porque isto fixéchelo ti. Nesta, sinto moito, pero non vas ter ningún halago da miña parte, porque non te vin traballar. Pois para a próxima non me chames. O choio, pois non sei que fixo, faría un fantasma. Non hai que sacarlle méritos, que traballou, lavou todo o tellado da casa, que a tella tamén me axudou, co hormigón tamén rastrellou todo, te voi hasta as 9 da noite comigo tamén, e, bueno, aquí traballamos todos. A vos gustaba a obra, que é o importante? Sí. Non tes peche, pero tes soleira. É verdade. Bueno, é unha soleira. Cantos metros cúbicos viñeron aquí de formigón? 2 camións, non? Pois sí, viñeron 2 camións de formigón, e tamén acabamos case de noite, ou de noite, máis ben. Sí, acabaron. Matías, mas sí. Ti nada, non? Eu nada, non vi Ti nada. estarías na piscina. Sí, ás 11 da noite. Bueno, aparte, botou a bronca toda a Litos, pero, bueno, Matías tamén anduvo no quad por aí, e aparte que ainda marchou antes que a ninguén e non lle dixo nada. Tamén a pintamos por esta parte traseira, o lateral, o mesmo, a cor negra para unificar todo o que é ferraxería, verxas, portas, os portóns e, sobre todo, crearvos pois, un espazo de lecer. Creo que Adrián, vamos a dicir que creo que un pouco coa axuda de Litos, vos preparou unha mesa para disfrutar en familia. Bueno, fixemos o que podemos, eu máis Litos, dixo, facemos unha como esta, Copiáchela. Copiámola. Pedimos a Carlos aí que nos pasara un boceto, e a verdad que máis complicada non a podía poñer. Que se os bancos pegados á mesa, que si a mesa, que si podíanos poñer unha mesa sola, sin bancos. Fixeche de la ben da apariencia. Non sei se alguén se atreviu a sentarse nela. Nosotros que comíamos o churrasco encima dela, ou? Sí, vos primeiro, non? Xa está aprobada. Pois había un accidente. Bueno, se xa está aprobada, podedes vos fiar. Para nós chega ben, normalmente somos 4, e estamos aí na soleira nova perfectamente. Tampouco é cuestión de presumir, pero eu penso que a mesa cando vexa Carles vai dar envidia. E finalmente temos barbacoa, José María? Sí, choramos ben por ela, pero... Non chegou a tempo para o churrasco, pero bueno. Sí, ao final fixeron a churrasqueira, ainda quedou bastante ben. Botei unha man eu aí a Adrián. É a churrasqueira para facela así o último día bastante rápido, pois a verdade é que quedou bastante ben. Para buscar un canteiro aquí na redonda que me mandara a pedra, custou. E, bueno, finalmente Adrián que a colocou, bueno, coa túa axuda, que xa sei que foi un man a man entre os dous. Sí, todo para eles, Aquí, para flipar, non me defendes tampouco, É logo. O Adrián aquí, para Rosa, parece que é o mismísimo rei de España, porque parece que fixo todo el. A barbacoa, que se fixo todo el, que se non sei que, pero quen foi buscala fun eu. Quen a sacou da furgoneta fun eu, coa da maquinaria. Quen a levou coa grúa fun eu. Pois? Home, eu entendo que nas horas todas do día, entre baño, pelota e quad, algo farías, Digo eu. Sí. Digo eu. Puxo as plantas. Ata creo que non as puxaches tampouco ti, Puxo as fantasmas. E ainda por riba, ainda lle bota cara, que me dice, as plantas non as puxaches ti. Pois a me dirás que as puxo. Estuve aí 2 horas poñendo de abono, poñendo de terra. Eu pillei moitos tips de algunha decoradora que estivo aquí eu. Espero que vos gustara a experiencia, traballachedes moito, tamén me liáchedes un pouco as rapaces, verdad, Sergio? Eu tamén lles axudei. A casa está pintada. No, sí. Eu cos obreiros paseino moi ben. Home, Traballando non, pero xogando. houve aquí un montón de xente, para facer o choio que fixeron nunha semana, ainda apuraron bastante. O importante é que chegamos ao final, que vos presentamos todo o que queríamos, que o peche queda pendente, pero se Litos quere vir o luns, telo a túa disposición,